As obras do Parque Forestal da Fracha estarán rematadas no verán de 2021. En total, 406 hectáreas que foron cedidas polas comunidades de Montes de Marcón, Tomeza e a Canicouva. Os traballos foron adxudicados por 450.000 euros. É un luxo, non? Para os cidadáns de Pontevedra, un luxo no que agradecemos esa colaboración das comunidades de montes e, desde logo, eu desconozo a nivel xeral nin concellos que teñan feito unha inversión tan potente no mantimento, conservación e posta en valor dos montes perimetrais da cidade. Eso ten que ver con unha decisión tamén de apostar polo medio ambiente, conservación dos medios naturais e en todo caso, favorecer tamén a loita contra o cambio climático e que teñamos un planeta que poidamos deixar aos nosos fillos con outra calidade. Ademais de crear unha área recreativa para os veciños de Pontevedra e de acondicionar sendas para camiñar e para bicicletas, os traballos inclúen tamén a sustitución de especies invasoras, así como tamén a recuperación dos bordes dos regueiros con especies de ribeira e a plantación de novos exemplares de especies autóctonas. Por último, con este proxecto búscase tamén evitar as escorrentías coa consolidación do terreo con restos de poda. No fondo está tamén a decisión que o Concello de Pontevedra tomou despois do ano 2006 de facer inversión pública nos montes perimetrais e colaborar a que non se produzca unha vaga de incendios como se ten producido no ano 2006. Non? Por lo tanto, os montes perimetrais da cidade son fundamentales para a calidad de vida de todos os veciños que viven en Pontevedra, porque xeneran oxígeno, reteñen agua, e a idea un pouco é facer un aproveitamento forestal con sentidiño, non? Con especies propias e con usos diversificados do monte, pero ao mesmo tempo que teña un uso social, non? O alcalde aproveitou esta visita para anunciar que unha vez rematen as obras, o Concello licitará o mantemento anual dos 3 parques periurbanos. A previsión orzamentaria é de 80.000 euros para o Parque da Fracha e de 40.000 para o da Tomba.